O pasado martes 28 de febreiro, o Centro Demostrador TIC de Galicia celebrou a xornada demostradora de solucións tecnolóxicas para a industria agroalimentaria. O propósito desta xornada foi mostrar ao tecido empresarial do sector diversas solucións tecnolóxicas que posibiliten a modernización do seu negocio e a mellora do seu posicionamento na economía galega, así como a apertura a novos mercados. Queremos presentar ás empresas do sector agroalimentario solucións tecnolóxicas aplicables ao seu sector. Para poder identificar que solucións tecnolóxicas hai en Galicia, acudimos ao mapatic.gal para identificar, ademais, que provedores podían suministrar dita solución e para perfilar as solucións e que realmente se asusten ao que está demandando o sector, contamos coa colaboración da Plataforma Tecnolóxica Agroalimentaria e tamén de Vindeira. Esta xornada supuxo un punto de encontro entre a oferta tecnolóxica existente en Galicia e os posibles demandantes desta, a través de demostracións prácticas e da participación activa das empresas asistentes.